222 marcas de Rías Baixas participaron nunha nova cata para as distincións Gallaecia, unha cita organizada, e xa van 21 anos, pola Asociación de Sumilleres de Galicia Gallaecia. 222 marcas entre tintos, brancos e espumosos. Hoxe faise unha precata, os que pasen esta cata irán á final, e o día primeiro e segundo lunes, o lunes e o martes de setiembre, de primeiro lunes e martes de setiembre, serían a cata final, e a partir de aí se darían as distincións. 22 profesionais, entre sumilleres, etnólogos, técnicos do Consello Regulador e críticos, foron os encargados de valorar as referencias. Fixérono distribuídos en 4 paneis de cata, sen recibir máis información sobre cada viño que a añada a que corresponde. Evaluaron dende a colleita do 2007 ata do 2017, pero sen seguir unha orde cronolóxica. Cabe lembrar que esta distinción Gallaecia é un distintivo moi importante pro viño. Pois é un premio, eu penso que bastante que lle dan unha serie de distincións, bueno, realmente é unha distinción na que se premia a calidade do viño, non? O nivel dos viños catados durante a xornada é moi alto, segundo nos confirmaron dende a organización deste certame. Pois este ano ten un nivel bastante alto, un perfil atlántico, uns viños con moi boa acidez, uns amargores moi frescos, uns viños con unha calidad altísima, con unha calidad moi alta. E as características destes caldos eran as seguintes. Hai unha evolución moi boa nos viños antigos, e este ano un perfil atlántico, un perfil con as acideces moi boas, moi ben compensadas, uns viños frescos, uns viños con unha vida larga todavía. Con esta xornada en Rías Baixas, dende a Asociación de Sumilleres de Galicia, poñen fin ás precatas desenvolvidas nas 5 denominacións de orixe vinícolas galegas. A comezos de setembro está prevista a cata final, na que participarán as referencias que nesta fase previa superen os 87 puntos. Na final das distincións Gallaecia recaen os viños cunha puntuación de 92 ou superior.